23. En todas as televisións arrasan as telenovelas turcas. En todas? Non. Na galega resiste. Media horiña de cociña en directo, todos os días do ano. O a voltas, co Pratum. Pero ainda non nos seguides nas redes sociais. Mal asunto, señoras e señores, por favor. @voltas co prato, aí están penduradas todas as receitas. Veña, veña, seguídenos, porque hoxe esta fin de semana, que é? É o Ar de Lucus en Lugo. E temos dous cociñeiros que romanos non son, pero ás veces parécense. Que pasen, por favor, Julius Matum e Merchi Rodalum. Un aplauso para eles. Ai, meus queridos. Estás encantado, Meus queridos, eu estou encantado. Ya te vexo xa. Meus Estás queridos. moi guapo, Estou guapo. Moi Xulio, así como Xulio César. Estou moi Julius. Despois temos a Xulio, Sí, a después secas. está Xulio Mato, así de... Ti estás un pouco... bazar, eu estou de Ti bazar. estás un pouco de bazar, sí. Pero bueno, estás ben, Sí, sí. Estás ben. Eu Pero como Merchi que está preciosísima, Merchi, Sí. Vaya festa fan en Lugo. A xente non o sabe, pero vaya festa fan en Lugo. Hai que ir á festa de Lugo, Sí, Quiero o Ar de Lucus, que sabedes que conmemoran pois a chegada dos romanos ou a estancia dos romanos en Lugo, así que esta fin de semana todo o mundo a pasar pola muralla de Lugo e por Lugo a vestirse ou de romano ou de castrexa. Nós queremos facer unha pequena homenaxe. Pois sí. Unha pequena homenaxe aos romanos Humilde. e aos lucenses. Unha humilde homenaxe cunhas receitas que... A ver, romanas non son, pero parecense. Ni castrexas. Nin castrexes, pero parecense. E sabedes quen atrae? Romana non, Ramona da Laracha. Ramona e son da Laracha. E hoxe vou vos explicar como fago eu a merluza romana. Collemos unha merluza fresca e cortámola en rodajas, ou xa traio cortada que é mellor. Salamos e teño por un lado un platiño con fariña de trigo e por outro un platiño con ovo batido. Primeiro pola fariña de trigo, logo polo ovo, nunha sartén con aceite ben quente, pois paso a merluza e ao plato. Acompañoa de patacas fritas. Está buenísima. A ver que tal vos sale a vos. Un bico. Un aplauso para Romana Ramona, que está hoxe con nós, con a voltas co prato, ven da Laracha. E tráenos dúas receitas maravillosas que a xente da casa xa sabe que nós somos moito de facer bromas neste programa. E realmente a merluza, a pescada, romana non é. No, No. nin a receita. Nin a receita. Pero ten Non é. Nome, Bueno, ten o nome, que por é moi iso. bonito. Por iso imos facer pescada romana ou non? Algún Sí, vai sí, facer sí. pescada romana? Eu vou Ti facer vas facer pescada romana. romana. Vale. Sí, sí, sí. Espera que xa me estou... Rica, rica. Estou me vendo o chiste de Xulio. Xulio, ti que vas facer? Eu... Que chiste. Non sei, quero saber que vas facer. Pois vou facer luras. A romana. Luras ou calamares a romana vai facer Xulio Mato. Bueno, pois, señoras e señores, hoxe temos un día moi especial, como poden comprobar. Estamos vestidos coa indumentaria romana, así que cociñamos luras e pescada a romana no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Matum. Veña, Xulio Matum. Bueno, pois eu Que? vou facer un bocadillo. Un bocadillo Isto- de luras a romana. Perdón á xente da casa porque vai ser o habitual, no, durante o día de hoxe. O do latín inventado. Vale. Ti estudiáchelo. Eu estudiei, no. Por que queres? Do 25 antes de Cristo, máis ou menos. Sí, por aí. No? Por aí. Bueno, vou facer un bocadillo Vale, veña, dale. de luras á romana. Perfecto. Vale. Entón, necesito luras Oh, detalle. e unha romana, que é un tipo de rebozado. Espera. Atención porque acabo de descubrilo de verdade. En serio? O sea, Bueno. cando facemos algo á Vaya romana... emperador. É un tipo de rebozado, de verdade. Claro. Claro, que pensas que falando así, como falas ti? Viví na Claro. ignorancia Mira, toda a vida. é ovo e fariña. Na máis. Como ben dixo a convidada. Vale. Pásalo por fariña e por ovo. Eu vou utilizar esa fariña e ese ovo, e vou facer unha tempura. Perfecto. Vou utilizar unha cervexa, que tamén era moi romano. Ben, bebía moito cervexa. Sí. Debían beber. Sí. Todos os imperios. Sí, é verdade que sí. Todos os imperios. Sí. E nada máis, entón vou facer unha tempuriña, vou pasar as luras pola tempura e vou fretir. Entón, o primeiro que vou facer é prender. Vale, A ese chavo aí, pois... está aquí agachado, Prenda aí, está aí escondidiño. Pois, señoras e señores, xa ven que estamos facendo pois, receitas á romana, porque nos deu así un pouquiño para seguir o fío desa festa que teñen Lugo esta fin de semana. Por este lado temos a Xulio facendo as luras á romana. Imos ver que fai Merchum Rodalix. Xa che cambié. Oh! Asterix Obelix! Asterix Obelix!
Asterix e Obelix era superguai. Asterix e Obelix, sabes que votaban na televisión de Galicia? Sí, claro. Asterix e Obelix, e votaban as películas Home, en Nadal claro, de Asterix e home, claro. Obelix, as 12 probas, con Cleopatra, bueno, que bonito Asterix e Obelix. Gústame o de Rodalix. Quedo con él. Rodalix, dalle aí. Mira, eu vou facer pescada romana. Sí. Pero en lugar de facer os toros como faría pois para unha comida, Como así faríamos romanos. Como faríamos romanos. Como estamos así nunha merenda a media tarde, vou facer unha especie de dediños así, de pescada, vale. fritidos. E despois un par de salsas. Unha Como se salsa... foran os pauciños estes rebozados que podes comprar no súper que non son tan ricos como que vas facer tíos. Efectivamente. De eso estamos a falar. Bueno, xente que está na casa, se nos queredes comentar calquera cousa do que paso xe no programa, 664-483-419, ese é o teléfono da Voltas co Prato, recordade que podedes comentar o que queirades. E se ides estar no Ardelucus, por favor, chamade. Queremos saber, pois, que comida hai no Ardelucus. Eu sei que hai moito choripán. Hai moito chourizo con pan. Moi romano tamén, moi romano. Non é broma, Para estar de festa está Para estar genial. de festa está moi ben, e hai moitísimo, así que, por favor, chamade, contádenos que é o que hai por Ardelucos ou que receitas facedes vos a romana como as que temos hoxe aquí, e recordade que repartimos cartiños, cartums, 50 euros dunha vez e 50 outra. Sestercios. Ah, tercio, é verdad. É verdad, Controla o humor, É que estaba un pouco equivocado. Veña, vamos con Xulio Mato. Mira, ven por aquí, que eu xa teño A túa romana. a miña romana. Esa é a romana Mira, de Xulio, Mira, fariña, ovo, un poquinho de sal, un poquinho de aceite de oliva Ajá, e unha poquinha de cerveza. moi ben. Eso é só mesturar e iso xa É está. simplemente mesturar, batímolo ben para evitar que queden grumos. Que pasou? Sabes que pasa? Que hoxe, ao ser Xulio César eu, Sí, podo facer o do dedo. claro, Entón, cando proba algo teu, sí. podo vacilarte así un pouco, non? Ah, sí, ó. Arriba, abaixo, Sí, entendes? ti aproveita hoxe. Si, é que o resto dos días non me meto contigo, tens razón. Ti aproveita hoxe que eu mentre vou facer o rebozado. Vale. Entón, o Mira, reboceíño. isto queda así. Moi Vamos a sinxelo. buscar un espesor que non sexa demasiado, ves? Que queda así licuadiño. Podémolo, se nos gusta con máis rebozado, pois máis fariña. Que nos gusta máis lixeiro, menos fariña, vale? Co tema do rebozado, depende un pouco do gusto da xente. Porque como falas do espesor... O grosor claro. do rebozado. Se hai xente que lle gusta moito. Eu, miña filla, por exemplo, comer luras rebozadas, deixa a lura como rozado. En serio? Sí. Sí. É que hai xente que como come ela a máis costro. que eu teño visto. Eu. Sí, non? Sí, teño Aínda visto máis. moitos pais comendo luras desnudas. Sí, sin rebozado. Quitarlle Porque tamén así. se chama gabardina. É verdad? É certo, Vale. é certo. Bueno, Bueno, mira. pois atención, porque imos facer as luras á romana, está Xulio Mato eu teño limpando aquí as súas luriñas. unhas luras maravillosas, chulas, fresquiñas. Mira, o que Frescas. fago é quito as aletas. Por qué? Porque non é o mesmo cociñar isto que isto. Ah, Entón, que queremos meter aí as aletas, o que temos que facer é cortarlas en tiriñas finas, pero por que dis que non é o mismo? Polo porque aspecto que ten. porque é máis dura. Ah, Claro, a aleta é máis a dura. aleta é máis dura. Entón, isto vámoslo cortar así finiño, e a Vale, lura vale. vámosla cortar pois un poquinho máis gorda. A lura van ser como as que Como Dios compras manda. congeladas. Eso é. O sea, a mesma como- forma. Eso é, a mesma Non? forma, pero bueno, Pero estas son de verdade. Nada que ver. Estamos facendo Vale. un rebozado de verdade. é o mesmo, se queremos mestura, o que che digo, as aletas, estamos na Galaecia, entón hai que facer cantidad, para un Correcto. bocadillo, vale? Correcto, estamos na Galaecia, gustoume, moi ben, Sí, chivarmo. Chivarmo, sí. Hoxe, máis ben, estamos en Lucus Augusti. Sí, que señor. lle chaman, é o nome fundacional da cidade de Lugo. De feito, o hospital chamase Hospital Lucus Augusti. E teño un instituto tamén que é Lucus Augusti. Ahora estamos en Ordenus, En Ordenus. en a voltas co Pratum. A voltas co Pratum, Picando aquí Xulio Mato as súas luriñas que vai rebozar a romana. Que, de feito, eu quero soltarlle un pouquiño así á xente da festa de Lugo, que si quere pode facer estas receitas Home, tamén. claro, sí, porque Inda que non sexan, non solo de choripán. Inda que non sexan romanas, Non só de choripán como... claro, comen os romanos. Choripán tampouco. No, tampouco, nin os Tampouco castrexos. é, Pero quero dicir que si queren apuntar estas receitas, saben que van a estar nas nosas redes sociais e poden utilizalas tamén durante a fin de claro. semana no Ar de Lucus. Eu creo que está ben, porque poden avisar. Non é unha receita que facían os romanos, non, pero pon romana. Bueno, E sempre queda ben. está moi rico. Está rica, está rica. Sabes o que está rico tamén? O que vou acompañar é o meu bocadillo. Con que vas a acompañar? Pois mira, Espera. unha leituga Leituga que? romana e uns tomates que trouxeron do Imperio. Ahora, os tomates non son romanos, pero... Os tomates son do Imperio. Pero a leituga sí que a variedade é romana. É romana, sí, bueno, señor. Estamos a tope con Roma, a por tope favor. con Lugo e co Ar de Lucus. Por favor, quen quere ver unha telenovela turca podendo ver esta? Buah, de eso, verdad. además, eso é todo mentira. De Esto é de verdad. É que isto é de verdad, isto está pasando en directo, Home. Está pasando. Claro.
Aquí... A Oliver, ese non ese nada. Non se queren. Non se queren. Aquí querémonos nós. Eso. E queremos tamén a Merche Rodal. Vamos ver como vai Merche Rodal. Veña, arrancamos palo. Mira, Pescada romana, Merchiña. Pescada a romana. Moi ben. Xa fixen os taquiños de peixe, boteilles un pouquiño de sal, un pouquiño de pimenta. Vale. E agora estou facendo a romana, ponendo en fariña, Pero a túa romana é distinta a de Xulio. quitando o exceso, porque é diferente. No, porque ti non tes ainda... Fariña e ovo. Vale. Home, teño os ovos, todavía non batín os ovos, vale. Perfecto, perdón. Eu son moi tiquismiquis, que estás falando con Emperador. O que faz é bastante, sí. Estás falando con Emperador e eu quero que isto este Vale. perfecto. A romana solo leva fariña e ovo. Na Vou máis. bater ahora mismo os ovos, vale? Vales bater? Sí. Quero ver como os bates. Veña. A ver si temos un bol por aí. Bueno, mentras vai batindo a nosa queridísima Merche Rodal, creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe. Que pase, por favor, Ramona Dalaracho, un aplauso para ela. Ramona, ti romana non és, non? Romana no, pero Ramona, romana, Mais ou tanta menos. R, Pero moita estás R. bastante divina. Ah, Eu creo que sí. eu creo que pasa un pouco por romana comigo. A ver, poñédenos aí ordos, mira. A ver. Eu creo que sí, eh? Oi, que guapos Verdad, estamos, verdad. Que sí, Verdad. aparte que o merquei pa ocasión. Verdad, o en serio? vestido, Claro, Mira. claro. Vamos ver a Merche Rodal, anda, que esa é a música de movimento, a música de moverse. Ai, Teño a pescada, que xa lle puse un pouquiño de sal, tamén un chisquiño de nada de pimenta, e agora vou facer a romana. Ten a fariña e agora o ovo. porque Merchum vai facer o que ti pedías, pescada romana, vale? Xulio xa vai ao seu ritmo, pero... En lugar de facela en toros, o vou facer así en taquiños para que sexa máis doado de meter nunhas salsiñas. Vou facer unha salsiña tártara, outra salsa con aguacate, que sexa un pouquiño así para mollar. E é que ademais hoxe é o primeiro día de vacacións para os Sí. cativos e as cativas da casa, así que xa sabedes que a pescada romana sempre lle gusta aos máis cativos da casa Pois e sí. podemos aproveitar, non? É que sí. Ramona, Sí, facemos sí. os cativos da casa e xa está. Moi ben. Moi ben, para o verán, é moi... Son como aperitiviños o que está facendo xe Merche, está guai, Sí, está guai. para mollar así un pouquiño. Moi ben. Teño un aceite xa quecendo un pouquiño, non pode estar ni moi quente, Por qué? ni frío. Porque senón... Polo rebozado? Claro, polo rebozado. Senón queimas a parte de fora e non se vai por dentro. Entón ten que estar aí no punto xusto. Ti crees que Xulio César pasaba calor? Seguro. Sí. Porque a mí chega, a mí chega. Vamos ver mentras tanto a Xulio, venga. Busco a Xulio. Tira por aquí, ponte por aquí, Ramona. Aquí. Sabes por qué non pasaba calor? Porque facía o mismo que a ti. Nada. Nada. Pero mandaba, que é Boa importante. tarde, Ramona, Mandaba. que tal? Bendida. Bueno, pois mira, eu teño as miñas luriñas que paseinas por un pouquiño de fariña. Bueno, por que vou facer? Luras á romana. Por que non che Fixenche fixo caso caso? porque eu non entendín o principio da frase, entendí só a romana. Ah, vale, moi ben. Entón dixe, bueno, Moi pues ben. serán La luras. Roma. Claro, É que vai está ser. co tema do audífono, entón, Sí. claro, non entendeu Bueno, ben. aí o entón, Juan. mira, paseinas por fariña, ahora fixen un rebozado guai. así lixeiriño. Como ves, para que se... En vez de pasarlo por fariña e por ovo, parece... Ti xa pasas todo, non? A ver, Sí, eu paso toda a vez. Paseinas por un pouquiño de fariña para que se quede máis pegado o rebozado, pero por moi pouquiña. Vale, e agora vale, vale. simplemente isto xa vou ir botando aquí, tan pronto teño aceite quente. Fixadevos neste detalle que xa yo vin facer a Xulio, a Merche e a Begoña varias veces, que é cos rebozados o que fan é botar unha pinguiña Claro, no boto aceite. unha pinguilla, Non? mira, xa empezou Eu a boto flotar, yo un un, e agora xa empezou a flotar outro, pero vamos a empezar... Mira, Ramona di que é ela que lle bota un allo. Eu boto un Ah, allo. botalle un allo aí. E Pasa que o allo así ao mellor está- dalle sabor, se non lle queres. Sí, un pouquiño, sí, Claro, pero bueno. O allo dalle un sabor Un bo. bo sabor. Sabor Un bo bo. sabor, normalmente. Ayum. Ayum. Pois un truquiño así que temos hoxe no Voltas co Prato, botar un pouquiño do rebozado aí onde tes o teu aceite para que se vaya fritindo a saber cando está en temperatura. Ramona, eu creo que chegou o momento de que nos contes cal das dúas receitas romanas crees ti que che pode gustar máis. Eu xa sei que pediches a pescada, pero ao mellor as luras de repente conquistas. Eu que Non sei, sei. Pódeme gustar máis polo tema aguacate, esa salsita e tal. O aguacate moi romano non é, No, Pero... no, ni Pero europeo. ti preguntaches cal me pode gustar xa. máis. Eu creo que me vai gustar máis. Máis a pescada de Merchi. Porque isto vai ser máis o de sempre, non? Vai ser un bocadillo romano, Pon así a Mau, por favor, pon así a Mau. Si lle das un mini punto a Merchi, levanta cara arriba de 3, 1, 2, 3. Mini punto para Merchi Rodal. Ahí está. Vamos a mandar a Ramona a zona de sufridores, despois chamámosla. Un aplauso, moitas grazas por vir, por estar con nós hoxe. No Voltas co Prato, especial Art de Lucus, aquí cociñando en directo na televisión de Galicia. No, non é certo isto, Están nos chamando de Lucus Augusti. Sí? En serio? Imos alá. Pili, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás, Pili? Ben, moi ben. Bueno, ti és de Lugo, non?
Sí, son de Lugo. Que pasada, supoño que eres das persoas que celebra, bueno, porque en Lugo xa non sei se é máis grande o Ar de Lucos que o San Froilán, porque hai moitísima xente na rúa estes días en Lugo, así que Pili, contanos como vivides vos a festa. Pois nada, vivímola ben tranquilos, o que pasa é que hai moita máis xente que no San Froilán. Claro. Hoxe farán a entrada polo Ponte Romano. Que chulo, como mola eso. Os romanos, claro. Sí. Pasado mañá me parece que hai un circo que é a primeira vez que o hai. Que bonito. E despois o domingo hai o desfile que é o que máis me gusta. O desfile que hai alrededor da muralla, non é? Dime. Alrededor da muralla, non é? Pola ronda toda. Que bonito. Sí, pero é moi bonito. Sí. Desfilan os romanos, os castrexos, bandas, todo, moi bonito. A verdade é que é moi chulo. Non sei que che parecen as receitas que estamos facendo que romanas non son, pero levan romana no nombre, que son as luras á romana e máis a pescada. Bueno, son adecuadas para isto. Son adecuadas un pouco para a festa, non? Sí, todo é romano, pois mira, de eso se trata. Ademais, tamén te digo unha cousa, a quen non lle gusta un bocata de luras? Dime ti. Eu penso que a naide, pero bueno. Claro. Si tes que escoller, Pili, si tes que escoller, quen crees que vai gañar hoxe? Xulio ou Merchi? Merchi ten a pescada, Xulio ten as luras. Ti que dis? Pois eu penso que vai ganar Merchi. Outro mini punto para Merchi. Pois sí que lle gustan as luras, sí. Quero que saibas, Pili, que Xulio está moi preto xa dos leóns, que leva 2 negativos. Sí. Leva 2 que sempre negativos. gana Xulio. Bueno, veremos a ver. Un bico grande, Pili, moitas grazas por chamar. Desfrutade moito da festa, vale, pasadeo ben. E xa sabes que podes vir cando queiras aquí, vale? Intentaremos pasalo ben. Veña, disfrutade moito, un bico grande. Chao. Vale, hasta logo, igual. Alaviño. Pili, de Lucas Augusti, que estaba connosco chamando en directo no Voltas co Prato, e mentras tanto, Merchum, Rodalum ou Rodalix, xa non sei que fai. A ver. Estou facendo unha salsiña de aguacate. Botei un aguacate ben maduro. Sí. Eso que é do sur de Roma, do norte, de... Isto un poquinho máis a dereita. Sí, xa, cruzando o Atlántico, Aquí sí, non? pero o mellor é que o merques no súper. Vale. Entón, que leva a salsa, Isa? Albafaca. Vale. Leva tamén un poquinho de pementa e sal, un chisquiño de nata e un poquinho de aceite. Que curioso. E agora vou a machucalo todo. Que curiosa. Alfábega, aguacate, pementa, sal, un pouquiño de nata, aceite, zume de limón. Sí. Xa está. Agora machucar. O sea, isto machúcalo ou pásalo polo batedor? Sí, ben polo batedor. O importante que este o aguacate ben maduro. E queda aguacate ben maduro. Non sei por que chamou aguacate, en vez de aguacate. A miña vida interior teño... Aguacate. Agua. Está bien, agua. Bueno, deixamos aquí a Merchi Rodal facendo a súa salsiña. Vamos a contar a Galicia 4 cousiñas, señoras e señores, porque hai uns 2200 anos chegaron os primeiros romanos á nosa terra e si, gustoulles dabondo pola súa riqueza e nunca mellor dito, montaron un campamento. Eran así. Daquela época conservamos a muralla de Lugo, por suposto, a Torre de Hércules, a Ponte Romana de Ourense e tamén o latín, que moitos estudaron como a Xulio na escola. Sei que eles trouxeron as primeiras vides a Galicia e tamén as oliveiras. E xa daquela facíamos aceite. Moito do que é noso ven deles e por iso nos acordamos de Lucas Augusti, porque ali están de festa estes días, celebrando a súa herdanza ao noso xeito e montando unha boa troula. Se podedes, achegádevos. E se queredes cociñar a romana, xa sabedes o que tedes que facer. Revisar as receitas en donde? En @voltascoprato, que é onde temos penduradas todas as receitas de todos os programas. Xa levamos case 300. Imos en busca dos 300 programas do Voltas co Pratum, no caso de hoxe. Marchamos con Merchi, porque estou escoitando aí. Eu creo que xa... Estou batindo o aguacate. Ti crees que os romanos utilizaban iso? No, co tenedor podes machucar, ben, tal... Vale, co garfo, pero con... Pero mira. A ver. Probamos, queres probar? A ver, sí. proba. Dime se precisa máis sal. Por favor. A ver. Que rico. Que rica alfábega. Moi ben, Moi ben, Non vou pos leóns. O dedo de César, Salsa gañadora. Salsa moi gañadora, está moi rica, Está moi rica. Despois vou facer outra salsiña aí. Pero primeiro vou bater, vou fritir o peixe. Gustoume. Moi ben, e isto, o sea, vai quedar así con esta cremosidade, Sí, non? sí, este para mollar eses pauciños de pescada nesta salsiña. Pois imos coa pregunta do concurso, Merchi, atenta. Con que reboza Merchi a súa pescada á romana? Fariña e ovo, un típico rebozado romano. Vistes como fixo, que? Vistes como fixo, que baixo... Fai outra vez, por favor, di fariña e ovo subindo outra vez. Espera.
Con que reboza Merchi a súa pescada romana? Fariña e ovo, un Vale. típico rebozado romano. 664... Ah, a que cámara miraches, Merchi? A esa, calera. Esa. Outra vez, veña, vamos. Outra vez? Abaixo, Merchi, ahora esa, abaixo. A esa, Merchi. A dali, Con que reboza Merchi a súa pescada romana? No, Merchi, no! Dixécheme esta. Con fariña e ovo, un típico rebozado romano. 664-483-419. Chamade, por favor, temos 50 euriños en xogo. Vamos deixar que Merchi vaya aprendendo onde están as cámaras e vamos con Xulio Mato. Xulio, que? Pois aquí, Aquí que? como te pasas? Eu? Como te pasas? Emperador. É que hoxe podo. Oxe, tes nombre de pescado seco. O emperador. Pescado seco, un Sí, perador. é un peixe seco, sí. É un peixe moi seco, así, moi... É un peixe que hai que ter cuidado porque queda seco, moitas veces. Bueno, Mira que luras, non como as miñas luras, mira que luras. mira que bonitas esas Mira que luras, rebozado. Guau. Isto é Que o bocata pasada. con mayúsculas. Que Isto pasada, é o bocata do imperio. O bocata Por eso- imperial. Eu creo que o podo poñer bocata do imperio Mira, do Voltas co Prato. Con chapatum, Con chapatum. que teño aquí chapatum. Temos chapatum aquí. Ves? Guau. Chapatum. Este é imperial ou integral, como que lle chama. Eso non nos coitaron na casa, pero dixo, en vez de integral, dixo imperial. Dixo, Claro. este imperial ou integral, como ti queiras, dame igual, o pan. Pero pan é bo. O pan é bo. E que salsa Mira, lle vas meter o... Eu vou facer... as luriñas? Merchi vai facer aí unha salsiña Sí. partindo da mayonesa. Eu vou facer o mismo, pero en saludable. Sabes? Sí. Xa fritiches bastantes luras. Claro, Non, claro. para compensar a miña fritura, Xa. claro, que a merluza non vai rebozada, non? Claro, eu non dixen nada, fuches tío que se meteu con Merchi. Claro, é que ti Non tamén. fumei. Entón, Eu non. Ahora non lle saque la cara que ti xa liaches. Xa lle Bueno, doi mira, can. aquí teño queixo fresco batido. Hola, que este hai no supermercado, vale? E vai ser unha salsa de queixo fresco batido. Queixo fresco batido. Vai ser unha salsa Ajá. co meu bocadillo, vale? Vale. Aquí temos un yogur natural. Xa non sei que era o queixo e que o yogur. Queixo batido. Xa sei, pero que son iguais. Yogur natural. Queixo batido- Por eso nos votará antes porque Por parecen... eso, queixo vale? batido e yogur natural. E yogur natural, mira. Entendo aquí que o yogur sin vou azúcar facer- nin nada. Sin azúcar, Natural sin de todo. Vale. Vou facer unha especie de tártara, pero sustituindo a mayonesa por este yogur, Outro gran imperio, os tártaros. Sí, señor. Outro imperio, Sí, sí. ves? Mira, É verdad, é verdad. ese chiste podía ser meu do malo que é, cañeta. É verdad, non é Sí, sí, mentira sí. ninguna. Bueno, pois cando fagamos algo sobre o Imperio Tártaro, É verdad. Sí. Bueno. Dous imperios que se unen no Voltas co Pratum, señoras e señores. Sí. Os tártaros e os romanos unidos por Don Xulio. fago un chiste malo. Tártaro que gusta a Merche, que é moito de tartas. Buah. Xa está. Bueno, mira, Xa está. non vou fritir máis, porque po bocadillo penso que me chega, Están moi chulas as É luras, un bo bocadillo, vale? E a recenden, sabes? A recenden, Home, claro. Mira que moita xente estará acostumada como a recende as luras as romanas que compras congeladas ou por aí Sí, adiante. bueno, pero non ten isto nada é que ver, outro porque rollo, porque isto cheira, aparte cheira a lura. Sí, isto cheira a lura, isto cheira moi Claro. distinto. E o rebozado ao final fixéchelo ti caseiro aquí. Claro, sí, no, aquí non hai nada E industrial. vas a botar encurtidos tamén, a tártara. Claro, a tártara leva encurtidos, leva un pouco Moi de ben, pepinillo, un Moi pouquinho ben. de cebolla, aparte lle dá frescor, Sí. sabes? Mira, pepinillo, a ceboleta, o sea, a cebola morada, perdón. Pepinillo, cebola a cebola morada, o queixo fresco. Vamos a botar un chorriño de limón, Levaba tamén o yogur natural. yogur natural, queixo batido, Queixo batido, sí. Mira, un pouquinho. Un chorriño de limonchelo aí. Esta salsa é que vai facer que as luras sean mellor que a pescada. Ti crees? Home, a salsa de Me dá la Merchi- nariz, me a dá la salsa de nariz. Merchi está Eu o moi único boa, que penso é que facer estas salsiñas Podes así, que vir é hasta aquí. moi No, sincero podes vir, e que fai que unha comida pois, mira, esa típica, unha cámara, comida sí. de todos os días se Acertou. converta nalgo diferente. O que? Estas salsiñas, que facer salsiñas, que vale, son vale. cousas moi sinxelas e cambias unha comida totalmente. Pero falas da delu da túa. De todas estas de Bueno. estas. Pero que lle pasa a señora Xenerosa hoxe? Non sei, debe... Hoxe está contenta, Non sei se a contrataría un multinacional que fai salsas. Marcho con Merchi que vamos repartir cartiños. Marcho con Merchi, veña. Creo que imos a Ourense. Parecete Veña. ben? Sí, que sí, tamén sí, ten sí. termas romanas. Luisa, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Moi ben. A ver, ti baixas ás termas romanas ou non baixas? Sí, Sí. É que gustanche, non? encántame. Estánse ben ali, ao quentiño, da igual que... Cando vas en inverno. Mira, Oh, Luisa, a min eso cando mellor. máis me gusta é cando vas en inverno e fai frío. Hombre, É o mellor. Bravo. Aí é cando mellor está. E despois sabes que din que colle moito sol nas termas.
Sí. Sí? Di que colle moito sol que te pon moi moreno. A min reláxame, baixame a tensión. No, claro, que xa baixa que te mareas. Que xa baixa. Bueno, Luisa, cartiños en xogo. Veña, con que reboza Merche a súa pescada a romana? Fariña e ovo. Moi ben, 50 euros que marchan para a cidade das Burgas por Ourense. Un aplauso para Luisa. Maravillosa, Luisa. Moitísimas Moitas gracias. gracias. Un aplauso para Luisa, por favor, un aplauso. Pobre Luisa, que non lle dá de un aplauso. Luisa, moitas grazas por chamar, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, moitas gracias. Veña, aloguiños, chao, chao. Chao, chao, chao. Vexo que Merche xa está fritindo a súa Sí. pescada. Sí. Vale. Vamos Rebozada a ir con fritindo. pouco de fariña. Fariña e ovo. Vale, fariña e ovo. Espera, tes aí unha segunda salsa. Sí, vou a facela agora, que é a salsa tártara. Estou... Vas facer unha tártara, ti Sí, tamén? que con un pouco de mayonesa botarlle unha cucharada de mostarda, esta es potente Afora. a Dijon. Pero iso que é? Porque te picaches con Xulio? Porque el tamén No. fixo tártara? Pois non sei, no, a verdade é que non falei con el antes de empezar o programa, non sabía o que iba a No, facer. pero vira os ingredientes e dicen, eso é unha tártara de libro. De verdade, Está de libro e de libro. No, de verdade. Bueno, que temos dúas salsas tártara marchando agora mesmo no programa. Temos aquí a de Merche, que ainda está en proceso con a mayonesa Sí. Dijon, non Sí, era? esa, sí. E a de Xulio, que levaba a túa leva mayonesa, Xulio? No, a mí é o mismo, pero en sano. En sano. Vale, o sea, a túa é a gañadora. É unha tartarum. En vez de Para ti. unha salsa É unha tártara, tartarum. é unha tartarum. Unha tártara. Se os deixo enreden eles solos, Se os deixo eles non calan. Entón, salsa tártara con mayonesa Dijon, que máis leva? Leva tamén alcaparras, leva pepinillos en vinagre, leva Ajá. ovo cocido Sí, e as e ceboliñas. ceboletas. Estas. Sí, E nada máis. E nada máis, non? Non sei, ti dirás. A mostaza e a mayonesa, non leva nada máis. Non me entreteñas que como se me queime o peixe, despois Ramona non lle vai a gustar. Bueno, moi interesante, dúas salsas tártara competindo unha contra outra. Eu creo que chegou o momento de falar co público. Imos falar con Ramona a Romana. Veña, imos para lá, vamos. Pam, pam, pam. Vale, gracias. Espera. A ver, Por favor, Ramona, sí, concéntrate ca resposta. aí está. Gústache a salsa tártara? Gústame. Juan. Juan. Tes dúas para probar, Sí, por eso, pois iso é difícil agora, Se non che gusta, Claro, se non me gusta, vou dicir, non me gusta nada, pero vale. Si és capaz de decir non me gusta nada, Son, oh, de chegar ali, probar e decir non me gusta nada. son. Ese é o problema. Cuidado, Pero Cuidado. non vai pasar, xa Non vexo ti crees que non, verdad? No. Bueno, eu quero que veña máis xente así ao programa. Queres? Que este disposta a decir non me gustou. Eu estou disposta a facer un Luís Zaera, tiro con todo. Como Luis Zara no Eso Land Rover. molaría, É certo. Oh. Bueno, pois, Ramona, moitísimas grazas por vir, de verdade, un placer. Vos En por 2 minutos invitarme. vas vir probar, vale? Moi ben. Un aplauso para Ramona, por favor, que está con nós na Voltas con Prato. Veña, marchamos con Xulio Matum. Vamos, Xulio. Vamos allá. Ai, é sacrificado ser emperador, Sí, debe ser, ó. É sacrificado, parece que non, pero... Bueno, pois vou montar o meu O teu bocatum. O teu bocatum, por veña. Vale, mira. Quero ver o teu bocatum. Xulio Mira, Matum. pan, que a base do pan que xa puxen un poquinho na grella, vale? Para que Ajá. este así templadiño. Pero pouquinho, Un pan tampouco que queimaches nos moito, guste, no, simplemente a pasaches. temperalo que esté, pues eso, como o máis parecido posible a recién feito. Bueno, Entón, como sempre, botamos pan galego neste programa, Eso eh? é, a nosa base. Vaya bocadillo. Estálle botando por riba a salsa tártara alucinado. Un pan que vos guste. Por exemplo, a min encanta o arzúa de Cristóbal. Pois collo pan de Cristóbal. Eso é. Fago así, E agora, pues, verdad? un poquinho de leituga, que Bótalle solo un pouco de solo salsa ten un tártara. poquinho, mira. leituga romana, Leituga romana. que solo ten un poquinho de sal. Fixados, que maravilla. Que tal se ve? Vese Que ben? espectáculo, así que se está vendo perfecto. Vale, mira, pues a lechuga. Un poquinho de tomate. Vas de botar tomate tamén, Claro, eu non tomate sabía, do Imperio. Tomate do Non Imperio, pode é faltar verdad. que está empezando a Tomate do tempada Imperio. del, hombre. E por último van vir as luras, que é o máis importante do bocata. Que é o máis importante, o que lle dá nome o bocata de luras. É Tamén unha se- boa tamén resposta se non- para 50 euriños, Xulio, porque de que é o bocato de Xulius Matus? De luras a romana. Sí? Sí, señor. Sabes cal é a túa cámara, ti? Eu sí. Cal é? Se miro sí, pero estou limpando. Pero mira. cal é? Aquela. Vale, pois dille a esa cámara, dille.
Que é? O qué? Que é o que é? Esa é a miña cámara. Vale, pero di que é o bocadillo de Xulius Matus? De Xulius Matus. Luraes a Romana. 664-483-419, chamade a voltas co prato, temos 50 euriños en xogo, non podemos mandar os bocadillos, nin o que está facendo merche, pero Claro. bueno. Podes levar 50 euros, Pero que mira está que moi ben. bocadillo. Hola, que pasada. Mira que bocadillo. Bueno, Poñemos Qué la pasada. tapa. Mira. queres que che deu isto? ¿Cómo lo ves? Toma. ¿Cómo lo ves? A ese vamos a poner un poco más de calama. Mi madriña, señoras Esto e é un señores, bocadillo como Dios manda. pido un aplauso para o mestre dos bocatas, Xulius Matus. Maravilla, Vamos con Merchi Rodal, veña. Hola, Merchi. Bueno, hola, ¿qué tal? Que tal? Vas a empratar? Bueno, vou empratar xa. Pois, Teño por os favor. bocadiños aquí de pescada. Hola, que chulo. Teño a salsa que probache de aguacate Moi rica, con por certo. albahaca. Moi rica. Teño a salsa tártara por aquí, que Vale. leva a mayonesa, coa mostaza, os pepinillos, Ajá. o ovo cocido que está aí, Hola, que chulo. ben cocidiño. Espera. Ese papel Mira. está en latín. Claro. A ver. Ese papel, ten un papel en latín para empratar. Moi ben traballado. Chegou o mira, momento de que veña a nosa convidada a probar, así que, por favor, que se levante. Ramona da Laracha, un aplauso para ela. Ven por aquí, Ramona. Mira, agárrate ao emperador. Agárrate ao emperador. Veña. Claro. Aí está. Ponte aí, Ramona, por favor, ponte aí. Ajá. Veña. Bueno, qué maravilla, pratos de festa a romana e pratos de festa romana, que están en Lugo de festa últimamente, así que non vos olvidedes de ir ao Ar de Lucos esta fin de semana. Ramona, cando queiras, por favor, proba o bocadillo de Xulio Matus, ou Xulius Matus, ou como sexa. Isto vai estar espectacular, sí. Vamos repartir cartos, a ver que nos din. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Carmen do Pino. Sí, Veciña, veña, de que é o bocadillo de Xulius Matus? de Lourdes a Romana. Moi ben, 50 eurillos que marchan pro Pino. Un mico. Caloriño. Chao. Pois imos alá, Ramona da Laracha. Xa está? Xa está. Mi man non me deu tempo a recoller. Ela ten que probar, ainda non probou o teu. Mete as salsiñas porque a pescada está Xa, ben pero é que quente. temos que acabar, Merche. Vale, te digo para que non queme a lingua. Claro, ten que probar correndo Ramona. Señores, recorden que agora ven a Hora Galega, que quedan coa actualidade na Hora Galega, está Ramona probando e xa lle damos paso aos compañeiros. Ramona, queima un pouquiño, Queima. non? Un pouquiño sí, pero está moi boa. Pois Ramona, despois de probar os dous, quen gaña o a voltas co prato? Espera, que sigo probando. No, xa, pero temos que dar paso aos siguientes. A voltas co prato do día de hoxe. Espera. Merchi Rodal! Aí está. Marchamos, señoras e señores. Queden coa actualidade, coa Hora Galega e recorden que, aínda que esteamos aquí, temos corazón latino.